Bueno, pues damos paso agora ao coloquio. Non sei se quizás de inicio, se alguén ten algunha pregunta que queira formular os ponentes da mañá, pode facela en este momento, e se non nos podemos sacar temas para debatir, que temos varios. Pili, antes me quedei pendiente, cal era o fósil director para o neolítico antiguo? Que decía? Sí. Agradecer aos organizadoras, organizadores o evento, que a verdade me parece fundamental para o coñecemento arqueolóxico e prehistórico de Galicia. Tamén os poñentes, bueno, todos os participantes de hoxe de mañá. E, bueno, quería facer unha aportación, unha pregunta tamén, para ver como ven a mesa este tema, ¿no? Que eu creo que hai, digamos que, o aportación de Andrés, eu quero insistir nesta liña, non? Que digamos estamos facendo unha crítica, non? da maneira en que se fixo, dos resultados que se obtiveron das intervencións, pois, de inicios de milenio, digamos, non? Aproximadamente. E hai que tamén preguntarnos por qué, non? E eu creo que iso ten moito que ver coas condicións de producción da arqueoloxía profesional e a maneira en que se obteñen os datos, é dicir, pois, unha cuestión económica e política, os criterios de intervención, que nos marca, como se marcan, non? Pois, en canto tempo se traballa, si se mete maquinario ou non se mete, non? Si nos cargamos horizonte A e horizonte B e analizamos a transición entre B e C, o sea, esa toma de decisións, hoxe en día, obviamente, non quero criticar o que se fixo en aquel momento, pero obviamente que temos que aprender para o futuro, non? E eu creo que ten moito que ver con unha mellora das condicións da arqueoloxía profesional, sen dúbida, non? Porque hai xacementos que nunca máis poderemos volver a excavar. Montenegro nunca máis poderemos volver a excavalo, non? E todos os que participamos máis ou menos naquela época sabemos, pues, como se excavaba e como se traballaba con certa precariedade, non? E non sei se esas condicións siguen sendo as mesmas ou non, se na mesa están de acordo ou non nesta situación, é dicir, se realmente se podía ter feito mellor naquel momento ou non. E digo, insisto moito no tema da conservación, porque eso, temos que saber tamén, pues eso, que porcentaxe destes xacementos non se excavou en absoluto e foi completamente destruído, non? Se tivéssemos feito esa excavación en vez de un mes ou tivéssemos feito un ano, pues que teria pasado, non? Non podemos saber, non podemos facer arqueoloxía contrafactual, pero sí que podemos reflexionar sobre como queremos que sexa no futuro, non? E insisto que son decisións basicamente políticas, non? Económicas, pero políticas tamén. Sí. Hola, por lo que me toca. A ver, podes responder de moitas formas, é fácil de responder para mí. Ti etiquetas a arqueoloxía profesional. Eu quero pensar que algún día non habrá arqueoloxía profesional, habrá arqueoloxía. Que pasa? É verdad que tocas un tema sempre conflictivo, que é como se organiza esa arqueoloxía. Eu sempre defendín, na miña ignorancia, así o penso inda hoxe, que a arqueoloxía en Galicia se basa en unha trepia que é moi simple. Por un lado está a administración, que de alguna forma organiza, protese e de alguna forma tamén paga. En este caso, por outro lado, está a universidade, que oxalá
en teoría teñen tempo, ganas e capacidade de investigación que os arqueólogos que somos en teoría os que estamos a pé somos os que facemos os buratos e a veces nos quedamos no medio camiño. É certo que temos que vencer varios eivas aí, unha delas é moi simple. Os arqueólogos da pé pensamos que os universitarios son os chupatintas e os universitarios pensan que os arqueólogos da pé somos gando de tirar pa diante, facer o burato e dar información. Ese tipo de historia xa existe. É certo, e antes o matizaba, que este tipo de xacementos axuda a facer ese tipo de decisións. Por que? É moi simple. Todo arqueólogo que de alguna forma chega a unha dirección sabe que cando ten unha equipa boa o traballo vai só, vale? Entonces o arqueólogo director normalmente se pon a posturear e de alguna forma perder o tempo, solamente ten que decidir a veces algunhas cousas. En este xacemento en concreto que eu falei, eu tomei ou non tomei unha decisión que naquel momento pensei non a decidir, confeso abertamente, porque realmente creo que é unha desas formas de preguntarse se podemos ou non avanzar. Unha vez establecido as ondases, unha vez feito as excavacións en área, unha vez refeito as excavacións en área, puden haber tomado a decisión de coller e pedir unha pa con cazo de limpeza e barrer todo o que en principio non me daba información, como era todo o nivel superior, e deixar o xacemento en planta dunha extensión X. Seguramente hoxe tendríamos moita máis información. Non o fixen, non o quixen facer. Penso que non debía de facelo. Algún día alguén vendrá que será capaz de investigalo con moito máis alcance que eu. Pero sí é certo que botei de menos naquel momento ese equipo interdisciplinar. Alguén que nos dixera, mira, botamos uns polviños de fosfatos e nos vai a dar unha información. Mira, chamamos ao edafólogo e seguro que nos vai explicar por que isto temoslo así. Ou un arqueobotánico que veña que nos faga un peneirado da fosa para que ver resultado. É verdade, nos falta ainda todavía un camiño que andar. Estamos en él, esta é unha boa ocasión para facelo. É un pouco na liña do que ti dís. A ver, sempre podemos facer as cousas de outra maneira. De todas maneiras, eu o decía no inicio dos encontros, eu creo que a pesar de todos estos problemas que hoxe vamos a discutir aquí, vamos a ver, porque vamos a estar xuzgando intervencións que son de fai moito tempo, 23. En moitos casos. E entonces, claro, sempre xuzgamos co prisma de hoxe. Pero claro, no seu momento, todo isto que falas da interdisciplinaridade, todas estas analíticas que estamos aplicando, isto non fai tanto tempo que se aplica. Entonces eu creo que as excavacións hai que xuzgalas no seu tempo e creo que en xeral temos unha boa calidade de información. Bueno, nas mostras, vamos a abrir comillas, eso é outra cuestión, pero bueno, que é tamén un pouco fruto dunha época no que é máis importante registrar a estrutura e registrar os obxetos. Pero bueno, o que pon de manifesto, o que acaba de poñer de manifesto Ángel, e eu creo que se avanzou moito desde esa excavación vosa de Sete Pías, é que realmente eu creo que agora hai un diálogo bastante máis fluido entre os profesionais que nos dedicamos a isto desde diferentes institucións e empresas, e que, bueno, que temos avanzado bastante. Hai cuestións que sí que siguen quedando pendentes, este tema de excavar con máquina hasta sustrato, quedarse antes, porque sí que, bueno, nas imaxes que viche desde Sete Pías se vía claramente complicadísimo cando se empeza a excavar desde arriba, as estruturas non son evidentes, porque moitas veces os recheos son da mesma terra que da que están rodeadas, e é moi complicado velos. Entonces, claro, vamos directamente ao sustrato para excavar máis extensión porque identificamos mellor as estruturas e perdemos todos os solos de ocupación. Bueno, eso sí que é unha cuestión a nivel metodolóxico que igual deberíamos de tomar algunha decisión nos próximos anos para intentar registrar este tipo de estruturas que son tan efímeras dunha maneira máis o máis exhaustiva posible e o máis áxil tamén, porque tamén, claro, vai todo xunto, ¿no? Quero decir, si vas máis rápido podes excavar máis extensión, tamén son xacementos que xa vichedes que son abarcan áreas
moi extensa nas que hai que utilizar máquina porque non se pode escavar solamente a man e bueno, a nivel metodolóxico son complicados. Hola, eu bueno, quería simplemente comentar ou bueno, recordar que a estrategia de escavar os xacementos arqueolóxicos eliminando toda a terra vegetal e chegando ao sustrato non é unha estrategia que impuxo a administración, foi unha estrategia que desenvolveu un grupo de investigación, un grupo de investigación aparte punteiro, e que probablemente bebe moito do que Andrés comentaba, que é a experiencia do Bocelo. Na experiencia do Bocelo os xacementos que se escavaron non conservaban estratigrafía hasta o sustrato, e a partir de aí se decidiu, non sei se erróneamente ou non, a verdad que estamos vendo que igual non debía ser así, pero naquel momento se decidiu así, que como non conservábamos estratigrafía, o mellor era chegar ao sustrato e definir as estruturas. Con iso probablemente nos estamos perdendo moito material arqueolóxico que está nos niveis superiores, pero que probablemente non nos van dar outra información que a simple recuperación do material. Non o sei, son temas de debate, pero que eu creo que a estrategia de escavar este sustrato evidentemente non foi algo que puxo a administración, foi algo defendido por un grupo de investigación. Bueno, eu creo que vou a levar un poquinho a contraria, aínda que ven imposto por un grupo de investigación, si o impuso a administración a determinadas intervenciones, e de algunas imos a falar por la tarde. Sí, sí, pero baseándose nesas investigacións. Como individuo que meteu máquina en algunha ocasión, quero tamén incidir nun tema, que se metía a máquina cando ti xa non podías cubrir toda esa superficie, e o que iba a pasar era unha autopista que iba a levar por diante todo. E cando tiñamos unha estratigrafía que se identificaba perfectamente, como é o caso que decía Ángel, e que nos tiñamos, por exemplo, en algún caso, un horizonte A, un B, un C, desmontaba SOA, identificaba as estruturas nas zonas nas que non podías escalar manualmente, porque era imposible, non podías estar tres anos escavando nunha autopista. Entón era un pouco unha decisión dun grupo, pero tamén consensuada con vos, porque nunca se tomou a decisión alegremente, creo, quero destripar o que vou fazer pola tarde, pero visto que estamos neste punto, mellor é hora tamén de poñelo. Moitas veces, eu non sei se foi antes o ovo ou a galiña, pero sí que en algunhas intervencións, por exemplo, que vou presentar pola tarde, esa metodoloxía de excavación de facemos uns sondeos, non sae, non queda claro, o xacemento non sabemos se sigue, se non sigue, o arqueólogo ten que decidir e temos que saber hasta onde chego. Xa fixen os sondeos, non teño nada, pero que che vai abrir o resto, entón, pois sí que vou utilizar, vou a facer esa combinación que de moda ou imposta ou sí que axuda, ás veces é un complemento, non é ninguna imposición, sino que tamén o temos que ver de outra maneira, como un complemento. No noso parque eólico ti faz 4 sondeos, non pinchas nada, pois agora vamos a decapar, e salen dúas estructuras e diste, ah, non decapo, non había nada. Quero decir que eu creo que é unha simbiose que se vai vendo a medida que se vai traballando, en parte aproveitando esa imposición ou esa por métodos de traballo, que é unha metodoloxía científica tamén, que se apoiaba sobre algo, non sobre o etero, sabes, como no, pois eso, o arqueólogo de campo temos o que pois combinar moitas veces, creo eu, non sei. Sí, eu creo que además de que son extensións tan grandes que as sondaxes a veces non caen en estrutura arqueolóxica e hai que abrir moita superficie, entón iso só se consigue con máquina. O que pasa é que despois a cuestión é que non só se perden materiais, porque de todas as estruturas non están os fogares donde facían o lume. Esas casas tiñan fogares e es claro, ao final serían placas de arxila que tampouco son tan e van tamén co resto de... Claro,
e que son xacementos moi complicados pola fragilidade do rexistro e as extensións enormes que cubren, que son inabarcables para escavar a man, que hai que combinar. Eu creo que sempre vai haber que combinar con máquina en estes casos. Eu penso que tamén é importante a falta de comprensión destes sitios hasta hai pouco. Digamos que no mesmo grupo de investigación citado anteriormente tamén desenrolouse unha investigación dende o punto de vista paleoambiental que explicaba un pouco como era a evolución dos solos dende a ocupación prehistórica hasta a actualidade. Entón, aí se poido comprender un pouquiño que o que pasaba cos materiais, por exemplo, o tema de que o horizonte B que está en constante hai constantemente un cambio nos horizontes, vai cambiando os materiais que originalmente estaban nun chan prehistórico, van movéndose de sitio. Eu penso que todas as investigacións que se foron facendo ao longo do tempo contribuíron a comprender mellor estes sitios. Eu non sei, penso que o importante aquí tamén é facer unha boa documentación do que unha vez que se toma a decisión de pasar pala, pois a partir de aí facer unha boa identificación, un buen rexistro a partir de aí para poder facer despois unha interpretación correcta a pesar de que se perda unha parte da información. Non estou defendendo que isto este ben, pero eu penso que se estaba naquel momento seguindo un pouco o que se facía en Europa. Eu non sei se biche desas construccións das autovías in situ en Francia, por exemplo, pero están podense ver pois sitios cunha anchura pois tres veces maior que calquera autopista nosa con pala excavadora en distintos niveis e aí poden identificar dende o paleolítico inferior ata actualidade distintas actividades, controlan un pouco como move as palas, non? Digamos que non é o ideal, pero bueno, é un método de traballo que no seu momento era o que se estaba facendo e se estaba seguindo un pouco a dinámica europea. Non é un invento concreto de un grupo de investigación, senón que simplemente se estaba mirando o que se estaba facendo fora para sacar rentabilidade a nivel de coñecemento arqueolóxico. Non sei, penso que é suficiente, non así. Sin perder de vista un pouco a onde foi o debate, pero tamén retomando un pouco o que comentaba Álvaro ao principio, eu penso que, como eu ben dicía, este é un problema basicamente político, de resolución política como tal irresoluble, polo menos en corto plazo. Entendido un pouco a política non como un color político, sino como a arte de organizar unha sociedade. Moitas veces pensamos, tendemos a pensar de que aquilo que nos identifica ou nos constitúe como nación, país ou que sea, se saca cada un o considere, é un aspecto cultural, pero moitas veces é un aspecto legislativo. Son as leis que nos rixen, as que tamén nos identifican dentro dunha comunidade. Entón, se dividimos por sectores dentro do perigoso que pode ser eso, se unha empresa, o único que se desixe é determinados resultados dentro dun presuposto, un orzamento, sexa o que sexa, e ten que ser competitivo, non pode permitirse pagar moitas veces especialistas, non pode permitirse determinadas actividades. A maior parte da investigación neste país é feito con xenerosidade, non se paga. Entón, tampouco se pode pretender que a universidade este adotando responsabilidades todo o tempo. E tamén, non estou na administración, pero gostaríame saber que capacidade de decisión ten unha persona dentro da administración, digo, unha persona que é funcionaria. Entón, se agora mesmo o noso modelo está basado fundamentalmente en liberar terreno para construir, eso é o tipo de investigación e resultados que vamos a ter. Se eso non cambia, vamos a seguir tendo ese modelo. Ora ben, eso non implica que podamos ter datos, que podemos ter resultados, e sobre todo máis que os resultados son os datos. Se temos unha boa calidad de datos, con eso podemos interpretar ou chegar a moitas conclusións no futuro.
A cuestión aquí é quen ten a capacidade de decisión e onde están os cartos. Non se pode facer a coste cero todo. Un chascarrillo. A finales de los años 80 tuve la suerte de trabajar con una famosa y buena arqueóloga portuguesa. Estaba haciendo un trabajo de investigación, un yacimiento del bronce, un yacimiento muy conocido. Podéis imaginaros la situación surreal de estar viendo cómo una docena de obreros del país, o sea, obreros de la zona, con unos hachos enormes, se llevaban por delante el contexto famoso de ese yacimiento tan conocido, mientras la arqueóloga, que era pequeñita pero tenía una voz maravillosa, me cantaba al oído, o casi al oído nos cantaba, el dúo de la creación de Adán y Eva de Händel. Os puedo decir que era irreal. En los años 80 ella tenía claro que no podía invertir dinero público en un yacimiento que tenía un contexto que le era indefinido, indiferente, o no era capaz de entender. Conclusión, ella ya hace años, muchos años a lo mejor antes que este equipo de investigación gallego, ya tenía claro que ese yacimiento era sacrificable en su contexto para llegar al segundo contexto, el de las famosas fosas abiertas no Saibro. Con esto, ¿qué quiero decir? Algo muy sencillo, vuelvo otra vez al principio. Siempre es fácil echarle la culpa al otro, está claro. No tenemos un buen decreto que nos regula, ese es un argumento político de peso porque nos va a marcar a la hora de funcionar. No tenemos un contexto abierto, contexto en el sentido de crear un grupo de trabajo entre la administración, universidad y arqueólogos que pueda responder. Es algo tan sencillo como un arqueólogo de a pie se encuentra con un yacimiento y un arqueólogo de a pie, por mucha experiencia que tenga, está desamparado. No sabe cómo enfrentar ese yacimiento porque tiene limitación de tiempo, limitación de dineros, posiblemente con presiones varias, como ya de alguna forma dejé entre claro. Conclusión, tiene que ser mucho más fácil, mucho más operativo. Alguien tiene que estar en campo, poder levantar el teléfono, llamar a María, llamar a Pilar y saber que María o Pilar están dentro de un aparato que les permite tener un flujo, tener un camino para poder coger los petates y, si le apetece, irse a junto a ese arqueólogo para quitar las muestras pertinentes antes de que eso no tenga vuelta atrás. Es sencillo, hace 30 años que vengo diciendo esto, es muy cansino. Como podéis ver, me quedé calvo y aún todavía no conseguí nada. Pero en ello estamos. Ojalá todos, y en esta nueva generación, los de mi generación ya están dejando paso, y ahora ya María ya dice que tenemos facilidad de contacto. Sí, eso es algo muy de agradecer. Ojalá se mantenga y se multiplique por 200.000. Y ahí estamos. Tenemos que llegar al punto de que podamos coger ese teléfono y al día siguiente tener a María o a Pilar allí interpretando el campaniforme de turno, la fosa de turno o los restos arqueobotánicos de turno. O Andrés, que no me metí con él, luego me meto con él. No hace falta que quedéis callados, aprovechar, es el momento. Bueno, eu estou un pouco de acordo con o que diste, bastante de acordo, pero o que me preocupa un pouco do que estás dicindo é que realmente sí pode haber unha María e unha Pilar, pero o problema é que non hai canteira detrás. Eu levo xa uns cantos anos traballando na universidade e penso que dous persoas, dous estudiantes han decidido preocuparse un pouco por investigar en cerámica. Ninguén quere facer certo tipo de estudos que son super importantes e super básicos para poder despois dar un salto máis largo e de máis calidade, que pois facer distintas analíticas a partir de aí para obter outro tipo de coñecemento. Entón, se non atopamos xente que quera facer o traballo básico en arqueoloxía e imprescindible, vai ser moi difícil
continuar. E fai falta canteira, aí, xente que quera aprender. En eso, querer aprender non implica dedicarse toda a vida a ver os cacharriños, non, sino simplemente aprender, porque na nosa profesión temos que estar actualizándonos constantemente, aprendendo constantemente todos, non, para poder facer ben o noso traballo. Penso que vai un pouco tamén por aí a cuestión, non, de que non hai xente que quera facer de todo, non? Pero bueno, relación con eso que dís, precisamente o que falte realmente xente con experiencia, por exemplo, na clasificación de materiais, eu creo que ten xenerado moitos problemas a nivel interpretativo en este tipo de sitios, porque se están atribuindo, eu que ti falaches, Andrés falou, non se poden facer datacións, as datacións son carísimas, biche desa cantidade de buratos de poste, fosas, demás que salen, non se pode datar todo, pero temos os materiais que nos dan unha orientación cronolóxica en moitos casos, pero se si eses materiais non son ben clasificados no período que lles corresponde, se xeneran tamén uns problemas a nivel de interpretativo moi, moi graves, especialmente en este tipo de sitios con ocupacións longas e demais, que claro, sí. Estamos tocando, como vedes, moitas teclas, e ao mellor non son as máis oportunas neste momento. Cando eu estudaba, en principio, a xente iba ao departamento a facer ese traballo de clasificación. Eu recordo que Baroña e Borneiro tuven durante bastantes tempos dibuxando, tocando, manchándome, de alguna forma sintindo as pezas. E antes non había diñeiro, e antes malamente había unha beca, e antes nadie podía esperar a vivir da arqueoloxía. Fai 30 anos a arqueoloxía profesional, tal como a coñecemos hoxe, non existía. Solamente existía a posibilidade de unha vida académica máis ou menos incerta, ou senón profesor de instituto. Non hai máis. Podíamos ir á Marina, tampouco nos querían. Entonces, o que quero decir é moi simple. O entramado non é tan fácil como eu o poño, non é que se poñan de acordo as administracións e os arqueólogos. Lóxicamente, que eso leva a persoas a vivir desas decisións. E ten que haber ese entramado e posibilitar ese entramado. Dito de outra forma, María e Pilar teñen que ter a posibilidade de ter 2, 3, 5 bolseiros, vale? María e Pilar teñen a posibilidade de ter que poder acceder a determinados fondos para determinadas datacións. A administración ten que establecer os cauces para que eses fondos posiblemente existan de forma mixta ou de forma puntual, que os cauces estén engrasados para que, si fulanito chama a administración, tome, si considera oportuno, a decisión oportuna, e haya xente detrás que a respalde. Todo eso, vale, requiere de un engranaxe moi complicado, pero lóxicamente temos que poñelo en marcha, necesitamos ese engranaxe. Fai 30 anos, como digo, non había posibilidade de arqueólogos profesionais, xente que se dedicara a que vivira desto. Mal ou ben, algúns aguantamos, resistimos, estamos aquí. Veñen xeneracións, cada vez menos, é certo. Quizás sea moi complicado, pero hai que animalos de alguna forma. Antes non había un convenio de traballadores, non había un salarios, de alguna forma non había, entre comillas, unha estabilidade. Había pouca estabilidade, inda agora siga habendo pouca estabilidade. Pero inda así, moita xente ou algunha xente decidiu apostar por isto e quedou aquí. Hai algo que me parece moi doloroso e hasta certo punto insultante. Vos sabedes o que costa o Estado, e falo de diñeiro público, un bolseiro formado, imaginade, en cerámica román? Despois de 5, de 7 anos de haberse formado en cerámica román, ese bolseiro non ten de que vivir, e ten que buscarse a vida. Todo ese capital que pos arqueólogos de AP, con unha simple chamada, era fulanita esto ou fulanito esto outro, tiñamos resposta. Vos recordo algo que o mellor non sabedes, é que si hoxe en día traballamos con termoluminescencia, traballamos con datacións de carbono. É curioso, os investigadores de Romano son capaces de datar con unha precisión de máis menos 10 anos.
máis menos 10 anos. Non hai datación carbónica que se acerque a eso. E non solamente son capaces de datar con máis menos 10 anos, son capaces de dirche de que forno veñen. É o circuito económico e comercial que seguiron esas cerámicas. Eso fai 30 anos era impensable. Hemos avanzado moitísimo, pero moito. Lóxicamente nos queda, e eu non deixo de chorar e de pedir, pero lóxicamente teño que recoñecer que si demos un paso grande, de alguna forma nosa arqueoloxía é boa, creo que é boa. Lóxicamente, como en todas as profesións, hai de todo. Había un amigo que me decía: os arqueólogos non se dedes profesión hasta que teñades a tres na cárcere. Xa tuvemos un, dentro de pouco mellor temos outro. Conclusión, vamos traballando con ele. Son, permitirme estas alegrías que de alguna forma nos den paso a pensar que estamos facendo alguna cousa ben. Non quero escapar sin dicirlle algo a Andrés sobre eses fondos de cabana, pero xa falei moito, de momento. Podemos tomar ou retomar ese tema dos fondos de cabana, que este é un tema que a Yuri, a Andrés e a mí nos levamos xa un montón de anos, pensando en isto, en este traballo que presentou aquí Andrés, porque isto que él agora presentou aquí, con todas esas gráficas e toda esa síntese, leva tempo saltando. Cando nos facemos as análises no laboratorio, este tipo de estructuras sempre se iban do que nos esperábamos atopar, tanto na identificación dos carbóns que aparecían. Os carbóns que aparecían eran os mesmos que tiña, por exemplo, traballando en Campo Lameiro. Yuri tiña exactamente o mesmo que eu tiña en eses, digamos, tocóns, cando non debía de ser así, porque normalmente hai unhas nos xacementos que son realmente antrópicos, hai unha selección e non aparecerían determinadas especies que aí aparecen, e deberían de aparecer outras que non estaban aparecendo. Despois nos aparecían tamén moitos esclerocios de fungos, que son, hai moitas plantas que nas súas raíces teñen simbiose con algúns fungos, e eses esclerocios se conservan durante moito tempo, e moitas desas estruturas que tiñamos estaban cheas deses esclerocios e non entendíamos por qué tampouco. E despois tiñamos... Simplemente comentar que o tema dos esclerocios están moi asociados a determinadas raíces de árbores e algúns arbustos. Sí, bueno, incluso se pode plantexar algunhas especies que poderían ter estado en eses tocóns. E despois o tema das datacións, esas discordancias, identificando, escollendo, contexto, e de repente as datacións eran completamente caóticas con respecto ao que se esperaba e o que debería de ser a partir da análise da cultura material en moitos casos. Entonces, eu creo que é moi interesante o que plantexou Andrés, porque nos obliga un pouco a pensar en todo eso que estábamos registrando, non para desbotalo, sino para interpretalo realmente de outra maneira, que é natural pero é antrópico tamén, porque isto que dixo esas árbores caídas poden ter sido caídas, o sea, poden estirar para abrir espacios de cultivo para os poboados, etc., ou pode ser tamén que esa propia apertura do bosque fai que o bosque sexa máis aberto e máis proclive a que, se hai rachas de ventos fortes, moitas precipitacións, que iso é algo que pasa no Bronce tamén, son máis proclives a que caigan esas árbores, porque non son masas de bosque densas. Entonces son entre antrópicas e naturais este tipo de estruturas. Un inciso, o comentabas de tal. Durante entre o terceiro e o segundo milenio, as rachas de ventos, a intensidade das rachas máis fortes é aproximadamente o doble do que conocemos hoxe en día. Por lo tanto, é un período con moitísimo máis temporal que se concentra en inverno. Como te comentaba, las rachas de vento, tamén si se clarean os bosques, determinadas árbores que quedan illadas e que tamén poden ser susceptibles de caer, igual que o propio bosque en sí. Co cual, todo ese traballo que se invertiu en escavar e registrar esas estructuras, realmente o que nos dá información é de como xestionaban o entorno dos poboados, como abrían probablemente os campos de cultivo, como os bosques se vían afectados por esos procesos de deforestación e demais, e incluso datos a nivel ambiental poderíamos recuperar.
No, é que, non sei, a mí chama a atención, non dubido que toda a analítica que fixechedes este relacionada con esa proposta, pero non sei se levachedes a cabo un estudio en paralelo de como son os recheos, os supostos chans de ocupación internos, os botados de xabre, digamos, porque supoño que si é unha ocupación, si hai ocupación humana que manipula eso, ten que ter un recheo moi diferente a si o recheo é natural, non? Debería ser, porque hai como unha selección, precisamente eu me lembro na cabana da Lagoa, a que mostraches aí, a Fidel estaba dándolle unhas voltas, incluso escavou a parte do recheo, porque a ninguén se lle ocurría como enfrentar e documentar ese rexistro. Entonces o que viu era como se, niveles de moi fininhos, milimétricos, botados, que parecía que era unha selección de material do entorno. Entón ten sentido que haya mezclado aí o que hai no entorno, porque vai misturado nese recheo. Non sei se os indicios que vos atopades realmente son moi interesantes, pero poden demostrar que se xan simplemente algo natural. Non sei, algo que me costa traballo comprender, digamos. Isto dá moito para falar porque hai múltiples casos. Por exemplo, na Gándara, en todas as estruturas excavadas solamente había un fragmento de cerámica no depósito. Ademais, ninguna destas estruturas, non vou dizer ninguna, casi ninguna, porque non hai alguna que se me escapa, ten realmente unha dispersión de materiais, ni niveis de queimado, ni nada que implica nunha habitación no interior da estrutura. Pode ser tamén porque si se decapa, incluso en algúns casos onde se hai unha excavación desde arriba, non se identifica. Aparte, no caso da Lagoa, na que excavou Fidel, hai cerámica campaniforme e datación a como 500 anos posterior. Tecnolóxica, posible, tecnolóxica perfectamente, se si interpretamos como un minzo ou como un tocón. Por que? Porque se hai un árbore que medra no sitio, está alterando absolutamente toda a estratigrafía, está tamén recollendo os materiais que hai en todo. E iso tamén explica que ao mellor en algúns deles tese unha datación moitísimo máis antiga, porque o que está recollendo son os materiais. Se pensamos un pouco en como cae o árbore, nas imaxes que puse, o árbore non cae cas raíces desnudas, arrastra todo o chan, incluso sabre con ele, e volteo, e despois hai un proceso todo de caída dese paquete de sabre sobre a fosa, igual que a parte que queda aberta se entre de materia orgánica posterior. E como dixen antes, hai moitísima bibliografía ao respecto de que esas imaxes que quedan ao final cando o árbore pudre, que era como un pequeno montículo onde estaba xa, abre unha pequena fosa de presión, esas micro topografías permanecen durante centos e centos de anos. Iso implica que tamén se están enchendo material. Hai unhas fotos de aí que é de Lamas de Abade, que se vía na colmatación unha parte vermella intensa, que normalmente tendemos a intentar, está rebrefactado, posiblemente un evento de combustión. Pois non ten nada que ver con eso, posiblemente sea a materia orgánica da propia árbore que ao caída se desimentou desa forma, o sea, fitolitos e outro tipo de aspectos. Entón, hai moitísimas variantes, hai uns casos nos que non o expliquei, porque ao final son moitas cousas, pero nesas imaxes nas que serían as raíces queimadas, porque interpretamos así, é posiblemente porque unha das maneiras tamén de derribar unha árbore non tes por que escavalo por completo, pero podes escavar unha parte da fosa da árbore, podes prender lumen para queimar a madeira, ao final iso vai se caer. Entón, ao final tamén podes estar facendo ese tipo de traballos para favorecer a caída dese árbore ser deforestado. Entón, hai múltiples traballos que podes estar facendo e que tamén implica que hai unha intención humana, pero non de habitación dese tipo de estrutura. Ese tipo de non deixaría unha pegada na estratificación ese tipo de actividade? En no caso deses raíces queimadas é que penso que é o resultado desa actividade, pero en outros casos, pois non sei, despois de 4.000 anos non sei que... tal como queda. Ademais, a maior parte das estruturas ten todas esas superficies irregulares que ou ben as interpretamos que son porque as cavaron, e non sei porque deixaron todas as superficies irregulares no corte,
ou porque realmente era un como estaba encaixada a raíz en as artes. Evidentemente, non sei, hai moitísimos casos. No caso da Lagoa, eu lle vexo lógica, ya vin hai non moito tempo, non? Pero, a ver, a zona da Lagoa ten varios puntos con datacións e hai distintas cronoloxías nesas datacións, é unha ocupación reiterada ao longo do tempo. E precisamente a última sondaxe que se fixo aí con campaniformes acanalados, que saen campaniformes acanalados, eu non lle atopaba moito sentido. Dándolle voltas despois con outro, comparando con outros xacementos, vexo que hai unha certa lógica. En outros xacementos están aparecendo datacións parecidos aos de Lagoa, as datacións tardías, e teñen campaniforme acanalado. Entón, bueno, enlacei esa idea. E ademais, o que diste na fanxa da Lagoa, hai dous datacións moi coherentes que son de supostas fogatas. Entón é como moita casualidade, non sei hasta que punto debería quedar unha marca na forma do terreo para se a estrategia é de queimado para quitar o tocón. É que claro, a estrategia pode ser múltiple, non ten por que ser esa, pode ser unha caída natural, pode ser arrancado, pode ser simplemente cortado e tirado de outra maneira, simplemente excavado, non hai por que queimado, simplemente no, o único sitio onde vemos nítidamente a parte ese de raíces queimadas en Vila Merelle, no resto dos xacementos non os vemos. E outra cousa, hai que falar así sobre sin masas, un pouco complicado se a xente non ten, ou sobre estruturas se a xente non ten unha visión, pero por exemplo na casa de Lamas de Abade temos tres estruturas que teñen dúas dotacións cada unha delas, unha na base e outra no recheo superficial, pois ningunha delas cada non xacemento, hai como 4000 anos de diferencia nunha delas, 1500 de diferencia entre as dúas dotacións noutra delas, e noutra son non recordo moi ben. Entonces, que son anteriores á suposta ocupación, a máis antiga anterior á ocupación, que é calcolítico, basicamente ten algo pouco campaniforme, ten máis tipo peña, ten unha datación de 2200 antes de Cristo, e hai datacións de 4000 e pico antes, e datacións da Idade Media dentro desas fosas. A mí as datacións da Idade Media cadranme perfectamente, hai un montón de xacementos prehistóricos en nos que... Sí, pero estou falando da mesma estructura, exactamente da mesma estructura, non de... porque claro, a ocupación é múltiple dentro do espacio. En Vila Merelle hai datacións, hai ocupación romana, hai ocupación medieval, feito parte da ocupación medieval se acaba de interpretar como parte da fosa de delineación do xacemento do bronce, pero temos unha datación que di que é medieval, non pode ser do xacemento do bronce, imposible. Claro, evidentemente é un espacio que está sendo recorrentemente utilizado e habitado, e tamén o estamos usando hoxe en día, estamos generando novas estratigrafías sobre eles. De todas formas, tamén non sei se vos plantexades a posibilidade de que a madeira se reutiliza e se move de sitio, se move dentro do mesmo xacemento, porque en outros países están documentando a madeira como ouro, non? Nos sitios onde é escaso este recurso, e que cando eu me cambio de sitio e me vou a vivir a 3 km me levo os postes, porque aquí deixalos non pintan nada e me levo o poste para outro lado. Están documentando diferencias de mil anos respecto a ocupación que se supón que están excavando, mil anos de antigüedade da madeira respecto ao xacemento. Entón, realmente é outra posibilidade, é moi difícil demostrar eso por outro lado, pero a min é que están saindo cousas moi raras en sitios que eu penso que están ben excavados. Por exemplo, nunha fosa en datar os contidos dar 7000 antes de Cristo é un sitio que está asociado a construción dunha mámoa. Entón, algo está pasando con certos recheos que o mellor se están traendo e se están aportando a estructuras que veñen e son máis antiguas, e que non sei se vos podedes chegar a definir este tipo de circunstancias, porque me parecen moi interesantes. Por exemplo, en Os Chousos, na fase cando excavou Pablo, na primeira fase de excavación, tomamos unha mostra dunha das zanxas
destes fondos de cabana en paréntesis, deu un 7000 e algo antes de Cristo, imposible, imposible que ese tipo de cabana, penso, bueno, non sei, pareceme raro. Pero ese que ten unha explicación fácil que é a que aparece no... que básicamente é unha contaminación que pode ser unha intrusión ou residualidade. É dicir, pues, seguramente é esa residualidade. É dicir, se ti estás collendo un sedimento ou parte do sedimento que tens no entorno que xa ten un carbón previamente, sí, pues, estás metendo dentro de esa claro, que estás datando ese carbón que xa levaba miles de anos. Perfecto, ahí, e ese é un exemplo moi claro, era un foso de Montenegro. Esa datación de 7000 é por un evento de incendio no fogueiro que fose que pasou en ese entorno moitísimos anos antes. E despois, cando fai o foso de Montenegro, simplemente porque era un carbón grande, estaba no sedimento, se colle, se data, pero non estás datando. Efectivamente. Eso pasa con casi todos os fosos de estoconado e con moitísimas estruturas arqueolóxicas. Realmente o cuestión é que moitas veces se colle unha mostra dun paquete de sedimento, pero queremos que saber como se formou ese sedimento. Si non temos a certeza de como se formou, corremos o risco de que teñamos unha datación que non nos esperamos, pero que a datación está ben. Está ben. Por si estamos datando, que temos que datar, claro, pero que non está relacionado co evento que nos queremos datar. De todas formas, a vosa proposta a mí pareceme moi interesante porque está tratando de con outro enfoque de está explicando como se está enfrentando pues, unha comunidade humana dada no entorno para construir un sitio onde vivir. Entón, sí que me parece moi interesante ese punto de vista. Pues sobre la intrusión de carbones en supuestos fondos de cabaña, los ejemplos de Campo Romero también, si cruzas los datos con los análisis paleoambientales se ve muy claramente, si sacas de estas cabanas varias dataciones de carbones, uno da 3.500 años y este brezo es edad de bronce, genial, porque es el objetivo de estas dataciones, sobre todo en contextos petroglifos donde es muy difícil de establecer cronologías. Luego da otro, da 7.500 años, es un madroño, ¿y qué se hace con esto? Pues se descarta la datación, pero se sabe perfectamente ya con otros análisis de esta zona que el madroño solo crecía bien cuando se abrió el bosque dominado por el roble, y a partir de esto, con el ciclo de incendios intensificaba, el madroño ya no era competitivo frente al brezo o frente a las farváceas. Entonces este carbón claramente está anterior a cualquier tipo de actividad antrópica. Bueno, como vedes, un tema moi complexo. Pola tarde vamos a poder seguir debatindo. Agora nos vamos a ir a comer e retomamos a sesión da tarde ás 4. Vale, ás 4 nos vemos todos aquí outra vez.